Señor secretario. Leváronse a comisión informativa as propostas que foron dictaminadas favorablemente cos votos do equipo do Goberno, a abstención do resto dos grupos. Mandeivos tamén unha adenda aclaratoria en relación á primeira proposta, ao primeiro punto. Sí, Sofía, por favor. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, a min gustaríame que empezaran vostedes por explicar pois a proposta que traen a pleno que se modificou, non é a mesma que aprobaron no pleno de outubro. Penso que para empezar deberían... Contestaremoslle. Perdón? Sí, xa lle contestamos. Bueno. Bueno, pois se non queren dar explicacións de por que cambiaron a proposta, que é a pregunta máis importante, pois empezarei a explicar as alegacións presentadas polo BNG. Ben, seguindo con o noso discurso e a nosa coherencia, como decíamos no pleno de outubro, a proposta presentada polo equipo de goberno, que era a suba generalizada do 2,7% das taxas e dos prezos públicos, os informes naquela proposta eran os mesmos que son agora, é dicir, a proposta que facían vostedes era ilegal, como decían os informes dos técnicos, tanto de secretaría, como de intervención, como de tesourería, e vostedes pois aprobaron esa proposta. Home, o positivo da modificación é que as veciñas e veciños do Carballiño non van a sufrir as súas ocurrencias, pero estaría ben que no seu turno de palabra pois explicaran cal foi o motivo que os levou a cambiar a proposta. Eu entendo que é grazas á presión exercida pola oposición, neste caso dos tres grupos, que seguimos insistindo e evidenciando que isto era algo ilegal, como decían os informes técnicos, pero repito, decíano tanto no pleno de outubro como no de agora. O IPC non se pode subir de forma xeralizada, as ordenanzas non se poden subir de forma xeralizada porque a lei así o di, a lei 2/2015, e o que sí hai que facer en cada modificación que se faga de cada taxa pois é un estudo técnico-económico e valóranse os custes e pois se sube, se baixa, se modifica, se mantén. Vostedes traen unha proposta, modifican a proposta, din que non van a subir, pero non temos ningún informe con respecto a ninguna ordenanza. Eu entendo que a maioría non deberían subir, pero mellor podería haber algunha que debera subir ou debera baixar. Pero non sei, como vostedes non explican a proposta, pois agardarei o segundo turno. Ben, a seguinte alegación que presenta o BNG é respecto ao fraccionamento dos pagos das taxas do Conservatorio Municipal. O Conservatorio de Música ten unha matrícula bastante elevada que pode chegar a máis de 800 euros. Entón, dende o BNG pensamos que podemos manter ese 40% inicial ou formalizar a matrícula e despois o resto é aumentar os plazos, que ata o de agora eran 2 e nós pedimos que sexan 6 plazos máis para así poder, pois ese 10% durante 6 meses. Silencio aí, por favor. Sofía, sigue. Ben, con respecto a ordenanza número 30, que é a que regula o prezo público da prestación de servicio de conciliación da vida familiar e laboral, nos é a terceira vez que presentamos a modificación desta ordenanza. Gustaríanos saber en que punto se atopa, porque os informes técnicos din
que se iniciou un expediente, non sabemos en que punto está. Presentamos alegacións, xa digo, durante estes tres anos, trouxemos mocións a pleno para que se nos explicara como se vai a prestar este servizo e seguimos no punto de partida. Non sabemos absolutamente nada. Entón, bueno, se hoxe fosen tan amables de explicarnos como van a prestar este servizo, cales van a ser os prezos que van a establecer para as distintas xornadas de mañá, de tarde, si se vai a prestar o servizo de comedor, canto se vai a cobrar, porque nestes momentos sabemos que se está prestando este servizo, pero non sabemos como. E, bueno, é un pouco preocupante que unha administración pública este prestando servizos e non se saiba como. Porque o contrato inicial está en precario e, bueno, vostedes o das explicacións lévano bastante mal. E, por último, presentamos tamén outra alegación con respecto a suspensión da ordenanza número 35, que é a que regula a plusvalía. Como vexo nos informes, bueno, aconsellan que se retire a ordenanza e para adaptala a ese Real Decreto en esos 6 meses que nos dan. Estamos de acordo ca proposta que se fixo, conforme a que unha vez que en estos 6 meses se adapte e se busque a fórmula mellor para o contribuinte, pois non temos ningún problema. E estas, bueno, pois serían as alegacións presentadas polo BNG e agardarei o segundo turno a ver que explicación nos dan por o cambio da proposta. Gracias, Sofía. Adolfo. Gracias, Amate. Bueno, agradecer a intención de que os plenos sexan algo un pouquiño ordenado e serio, que é algo que se bota en falta moitas veces nos últimos tempos. Isto debería ser algo, xa non digo solemne, pero sí moi serio e sí moi respetuoso. Bueno, creo que sí, que habería que comezar por eso, non? Perdemos un tempo precioso. Perdemos un par de meses por tozudez ou por non querer escoitar a oposición, non sei exactamente polo que, porque dende o mes de setembro, mediados de setembro, que nos deron aos 3 grupos da oposición a proposta de modificación das ordenanzas fiscais, levamos dicindo todos o mesmo. O IPC non é un factor que se pode aplicar agora mesmo, é ilegal, está derrogado como factor de cambio en calquer tipo de imposto dende o ano 2015. Dixemos por activa e por pasiva, decían nos informes de intervención e de tesourería. O 4 de outubro o Espazo Común saca unha nota dicindo non imos estar de acordo con isto e damos as razóns. Poden dicir, non nos lemos a prensa, pero é que o 7 de outubro tivemos o pleno e dixémoslo todos aquí. E non fixeron nin caso. Eu non sei, dá a sensación de que incluso que non leran os informes onde dicían non se pode subir o IPC lineal porque fai falta un estudo económico de cada servizo para determinar se hai que subilo ou baixalo. Eso digo a lei. Non o inventou nin Sofía, nin Ricardo, nin Adolfo, é lei. Ignoraron. O 24 de novembro, pola parte de Espazo Común, os demais compañeiros da oposición fixeron o mesmo, anunciamos alegacións nos mesmos termos. O 10 de decembro fan unha proposta ignorando totalmente eses informes, pero a maiores o informe do secretario que é brutal. O informe do secretario é absolutamente demoledor. Deixa clarísimo que o que vostedes levaban 2 meses pretendendo facer é ilegal. Aínda así, vostedes tiran para adiante e presentan esa proposta. Claro, o 11 de decembro o Partido Popular xa dá un paso adiante e di, bueno, pois imos ir ao xulgado. O que pensamos todos cando vimos o informe. Porque, ademais, o informe do propio secretario fala de xurisprudencia, fala de que se pode caer incluso o expediente completo de ordenanzas fiscais. Non sabemos de verdade, sería interesante saber se é que non leron os informes ou que lle deu igual ata que alguén dixo, pois imos ir ao xulgado, porque é preocupante que só entendan ese idioma, que cando se amenaza co xulgado, entonces se paren e pensen. Porque, insisto, 2 meses longos levamos todos dicíndolle exactamente o mesmo. É triste pensar que, bueno, pues cada vez que haxe algo deste tipo imos ter que irse á amenaza directamente. O problema de perder 2 meses é que perdemos 2 meses todos. Funcionarios que tiveron que facer informes a maiores, vostedes que poderían estar seguramente atendendo outras cousas que tamén fan falta,
eses funcionarios que podían estar seguramente preocupándose de cuestións máis importantes, pois o secretario estou seguro que ten 1000 funcións máis que facer e 1000 urxencias agora mesmo que todos coñecemos neste Concello, dende o centro de saúde ata o contrato da auga e moitas que non saberemos, pero non, ten que dedicar un tempo precioso a facer un informe para dicir o que xa estaba dito, o que xa estaba máis que recalcado, para que aínda así vostedes teñan que agardar a que mencione a palabra xulgado para reaccionar. O de que se suban impostos ou non se suban impostos non é unha teima, evidentemente. O sea, todos estamos de acordo en que impostos ten que haberlos, senón non se poden ofrecer servizos. Pero as cousas hai que facelas ben. E hai que analizar cales teñen que subir e cales non. E hai que pensar no momento no que estamos. Se se pode evitar subir impostos, pois é un momento de facelo. Non hai un mellor momento que este para ser solidarios ca cidadanía. Entonces, se o ano pasado o IPC foi negativo e non se aplicou, por que este ano se decide que se vai aplicar a toda costa? Por que este ano se insiste? E os argumentos do pleno anterior son para ver, insisto, o pleno que foi o 7 de outubro, donde vostedes defenderon a capa e espada que se iba a aplicar o IPC, porque tamén non aplica o goberno, tamén non aplica non sei quen. A realidade é que hoxe chegamos a este punto, e xa digo, perdendo un tempo precioso. Teñen que facer un pouquiño de autocrítica, digo yo de verdade, porque creo que o perxuízo é para todos, incluso para nós como oposición, porque non habería necesidade de estar agora debatindo isto, poderíamos estar debatendo outras cuestións, poderíamos estar presentando outras alternativas e non ter que recrearnos nas mesmas alegacións unha e outra vez, que, insisto, veñen baseadas polos informes dos propios técnicos municipais, que non son da oposición, precisamente. Creo que iso é unha obviedade. E cando digo que teñen que facer autocrítica, eu levo xa casi son vello nesto, levo 10 anos na corporación. Durante os 7 primeiros, prácticamente non vin que se retiraran puntos da orde do día. Prácticamente non vin que se modificaran cousas no último momento ou, como neste caso, 4 modificacións da proposta nunha semana. Iso non o vin nunca. E agora é todos os plenos. Retiramos un punto, retiramos 2 puntos, modificamos sobre a marcha. Agora facemos isto. Non sei se que ninguén lee os informes, non sei se que ninguén traballa verdadeiramente as cuestións que veñen a pleno. E, sobre todo, a máxima preocupación que temos é que sexa un reflexo, que é o que dá a sensación de todo o demais. Porque aquí a sensación é de caos, é de facer, tirar, ata que chegan e dan contra un muro, e cando dan contra un muro non lle queda máis remedio que voltar para atrás. E insisto, creo que os grandes perxudicados de todo isto, en definitiva, son os veciños e veciñas do Concello do Carballiño, porque hoxe van xustificar que efectivamente non se sube o IPC, pero que fai 2 meses estaban dicindo, ou 3 meses estaban dicindo exactamente o contrario, e argumentando ca mesma vehemencia. Indo xa ao fondo das cuestións, evidentemente, pois queda claro que non se vai a subir o IPC máis que a unhas tasas ás que se está obligado por diferentes circunstancias, o contrato da auga e o do lixo, que si ten estudo económico, aunque insistimos, e os propios informes, se os leron agora saben, o din que é convinte que durante este ano no Departamento de Medio Ambiente se fa un estudo para ver se ese estudo que fai a Deputación sobre o prezo do lixo está ben ou mal. Nós insistimos en que perxudica aos veciños do Carballiño en relación con outros concellos, porque só, ou prácticamente só, contempla o criterio poboacional, e o Carballiño mantén poboación e outros baixan, co cal, para manter os custos, ven pagando máis todos os anos o Carballiño. Iso é algo que o Concello debería estudar. Despois nos presentamos alegacións sobre o IBI, non estamos de acordo co criterio de intervención neste caso, de que como non está incluído no expediente, nós non podemos alegar, porque por esa regla de 3, como non se nos pasa o expediente con tempo anterior a primeira proposta para poder facer precisamente nós propostas e non se nos permite facer alegacións para o que non este, pode chegar ao punto absurdo de que non podamos falar nunca dunha determinada ordenanza porque o alcalde decide, ou vostedes como goberno deciden non modificala nunca. Se se nos dá o expediente como se acordou con 20 días de antelación para poder facer propostas antes de traerlo a pleno tería sentido, pero nesta circunstancia non o ten. Propuñamos que o IBI se retrotraera e se baixara ao coeficiente do 0,48 que tiña ano pasado, rexeitan, de acordo, como din os informes é unha decisión política, aí sí que non hai cuestión técnica algunha. Propuñamos unha bonificación no IBI que parecenos moi razoable e que está xa en moitos concellos para que se bonificara aquelas vivendas que instalaran paneis de enerxía solar, de día e de noite, poden funcionar en calquera momento, tamén a rexeitan. Agardemos que a razón que se esgrime para rexeitar este ano, que o ano que venga teñan en conta, porque nos parece moi interesante en moitos sentidos. Presentábamos unha para que, bueno, pois de alguma maneira se regule
a instalación de pivotes que se está a facer indiscriminadamente en garaxes e demais, porque ou se pon a todos ou non se pon a ningún, ou se pon daquela maneira, pois ten que estar regulada en algún sitio o por que e o por que non, co cal, bueno, rexeitan tamén eso, pero si é verdade que o informe unha vez máis non di que a proposta nosa como alegación sexa este fora de lugar, di que o que hai que desenvolvelo nunha ordenanza, probablemente a de mobilidade, que deberían mirar en que situación está, porque ao mellor teñen que darlle unha volta á ordenanza de mobilidade en todos os sentidos. Presentábamos outra para que se reparta se permita pagar en 10 mensualidades ás escolas deportivas, que os técnicos están de acordo en que así se faga. Presentamos outra para que o lixo no rural, dúas do lixo, perdón, sí, esta non sei aínda, por eso ahora nos explicarán, imagino, que o normal sería empezar, estimamos ou desestimamos, e poderíamos falar, pero por eso estou contextualizando un pouco, polo menos, as de espazo común. Nos propuñamos que nas vivendas do rural que non teñan un contenedor, que non dispoñan dun contenedor a menos de 300 metros que estuvieran exentos da taxa, non porque tal, porque efectivamente a lei tamén, ou a xurisprudencia que hai ao respecto, tamén o di así, enténdese que a menos de 300, se está a máis de 300 metros o contenedor, pois que non dispoñen efectivamente do servizo, tal cal, e polo tanto non se pode cobrar. Propuñamos tamén, que xa o propuxemos outros anos, que se fixera unha bonificación para novos habitantes no rural, de alguma maneira como discriminación positiva, para que as nosas parroquias, pois, entre esta e outras moitas medidas que se poderan tomar, pois, sexan cada vez máis apetecibles para que a xente pois, poida vivir nelas. Seguimos tendo dúbidas, e algo que deberán mirar, xo comentamos na comisión, sobre o tema das instalacións deportivas e a publicidade, porque, curiosamente, nos decretos viña que non sei canto terá que ver cos problemas de liña que hai agora dunha empresa de telefonía móvil, pero a renuncia a unha antena que había precisamente no Estadio Municipal de Espiñedo, proposta por unha empresa privada de telecomunicacións que sí cobra o Concello, sí había un padrón e sí paga unha tasa. Sabemos que non pasa co resto. Entonces, insisto, esta alegación non pretende máis que se ordene e evitar problemas futuros e posibles complicacións, e é un bon momento para facelo. Non sei se me esquezo de algunha alegación máis presentada por nós, en total eran 37, pero é certo que a meirande parte versaban sobre a polémica subida do IPC, bueno, a do imposto de plusvalía, que uns propoñemos suspender, outros derrogar, ao final acordaron deixar retirar a proposta da ordenanza, se estamos todos de acordo. O importante é que sexan áxiles para a redacción da nova ordenanza, para evitar tamén que no futuro poidan vir moitas reclamacións que poderían chegar ata o Concello nese sentido. Decir que, como todos os anos, se isto se nos pasa 20 días antes, probablemente evitáramos gran parte dos debates, evitáramos gran parte dos problemas. Quedamos xa na comisión que íbamos dar 5 minutos máis de tempo para... Non quedáramos en 5, Manolo. Sempre se falou que en orzamentos... Perdón, non tiña eu calculado o tempo, porque sempre se falou que en orzamentos... Non dixemos tempo concreto na comisión. Eu dixen que íbamos dar 5 minutos máis. Na comisión non... Dixo na comisión 5 minutos máis, non? Falamos de que íbamos dar un poquinho máis de tempo. Claro, pero un pouquiño... Din 5 minutos máis. Vale, Manolo, non hai problema que se rematei, pero mira... Non pasa nada, simplemente... Se nos centramos no que temos que facer, non hai problema nenhum. Manolo, estamos falando de ordenanzas fiscais. Teño aquí o regulamento orgánico municipal que vostedes aprobaron. Manolo, por favor. 5 minutos falando de outras cousas. Como de outras cousas? Falei de algo que non foran ordenanzas fiscais. Non pasa nada, Adolfo, por favor, finalice. Pero estou finalizando, Manolo. A pregunta é, falei de algo que non foran ordenanzas fiscais? Vale. Manolo, no, pero hai unha cousa que é importante aclarar. Na comisión non se dixo 5 minutos máis. Eu precisamente preguntei, e é que o regulamento orgánico municipal di que en alegacións, en ordenanzas fiscais, en orzamentos, o tempo será outro. E en xunta de voceiros preguntei expresamente, e non se dixo un tempo determinado, porque eu non traía calculado. Vale, non, finalizar xa finalicei. Se total todo isto poderíamos ter forrado, se fixeran ben as cousas. Veña, nada máis, gracias. Ricardo. Bueno, nós pensamos que en realidad o que ven a poñer de manifesto estas alegacións e estes cambios que diu o grupo de goberno é a falta dunha política fiscal por parte do grupo de goberno. Eu recordo que no ano 19 xa presentamos unha proposta para que se modificaran varias ordenanzas fiscais, tendo en conta cales son as necesidades do Carballiño. Falo de antes do COVID, iban todas elas encaminadas a que se fomentara a actividade económica no Carballiño, apoiando
con bonificacións no IBI, con bonificacións no ICIO, aquelas actividades empresariais ou de autónomos que se quixeran emprender no Carballiño a través de modificacións, xa digo, do ICIO para emprendedores. O que pretendíamos, sobre todo, é que se aplicaran aquelas normas que se están aplicando no polígono para grandes empresas para pequenas. Isto non se fixo no 19. Recordo que nos decían que non era posible por o tema de fomento de emprego, que o emprego dos autónomos non era en realidade emprego, que era autoemprego. Creo que quedou solucionado porque presentamos unha moción donde os informes xa si falaban de que se podía facer, pero a realidade é que non se fixo. Este é o motivo de que nos presentáramos ahora alegacións ao IBI, que efectivamente non deberían ser obxecto deste pleno porque non viñan na modificación e, polo tanto, non se poderían facer alegacións, pero sí deberían haber sido obxecto do pleno anterior onde se trataban as ordenanzas fiscais. Se iso hubiera feito, pois como habíamos quedado no regulamento. Ahora falas do tempo, pero tamén falamos do tempo da oposición. Dadevos conta que quedamos en que estas cousas viñan con 20 días para o anterior pleno, non veñen con 20 días. Ahora o pleno de alegacións, vos sabedes que nos distes os informes o venres pasado. Eu comprendo que os prazos son os que son, pero, bueno, dígos tamén que se tendes en conta os tempos, tendes que ter en conta tamén os tempos da oposición. O que non é de recibo é que nós teñamos isto un venres pola tarde para ter unha comisión o lunes e ter un pleno mércores, non? Tende, pois, non sei se a palabra é respecto á oposición e ao traballo da oposición é procurar de facer estas cousas con máis tempo. Ese é o motivo de que nos presentáramos alegacións á ordenanza do imposto de bens inmobles. Con respecto á suba xeneralizada do 2,7% das taxas e precios públicos que se pretendía facer, pois ven a poñer de manifesto o mesmo que estou dicindo, a falta de política fiscal por parte do Concello. Decían os meus compañeros na oposición se era que non se habían leído os informes, pero eu penso que sí, que os lerades, porque contestastes no pleno do mes de outubro, e decíades que, claro, que como suba a vida, pois hai que subir as tasas. Xa vos dicíamos que isto non é así. Non é así, hai que facer un estudio económico de cada un diles. Eu espero que este ano que entra o ano 22, sirva un pouco para eso, para regularizar todas as ordenanzas fiscais, non solamente as tasas e precios públicos que veñen hoxe a pleno, sino o resto. Tendes que facer unha ordenanza de plusvalía, por exemplo. Hai un plazo de 6 meses. Hai moitos problemas que solucionar, pero penso que había que meterlle mau tamén a ordenanza do IBI, tanto para ver as alegacións non, as propostas que nos facíamos para o emprendemento de novas actividades, como para as que fai ahora Espazo Común, para paneles solares, etc. Pero tamén había que tocar tamén a ordenanza de vehículos, o imposto de vehículos, para o tema dos vehículos eléctricos. Leva sin actualizarse desde non sei canto. Pódense facer bonificacións. Aí me parece que unha que dá unha bonificación solamente durante un ano. Se queremos que efectivamente fomentar a compra de vehículos eléctricos, pois tamén habría que tocala. Hai moitas cousas que facer durante este ano 22. Tendes que poñervos as pilas para facelo. Que vemos aquí? Pois que non hai ningún interés. Non hai ningún interés. Xa digo, entendo que si listes os informes no pleno de outubro, pero tuvemos que facer alegacións. Cando vemos a proposta, pois tampouco fan caso. Eu, desde logo, non me gusta mezclar a actividade política coa actividade judicial, pero que non deixades outro remedio. Nós sabemos que vos podedes chegar aquí a aplicar o rodillo, votar e aprobar algo ilegal. Neste caso, o risco de aprobar esa modificación que pretendíades, e decíamos o secretario, era a posibilidade de anular todo, de non recaudar ningún solo peso o Concello do Carballiño durante o ano 22 en concepto de tasas e precios públicos. É un risco que, desde logo, que non se podía asumir. Esta subida do 2,7% non podía levar a nulidade de todo. Ese é o motivo polo cal advertimos que estaríamos dispostos a acudir ao xulgado. Pois mira, pois funcionou. É triste que simplemente non leades os informes. O lóxico sería que durante todo este ano 21 houbera desfeito estes informes económicos, que cada servizo tuvera feito o informe económico do que lle supón ao Concello a aplicación desa tasa ou ese precio público. Non o fixestes.
creo que vos ten que servir de experiencia para este ano 22. Facelo durante o ano 22. Xa digo, non solamente tasas e precios públicos, senón tamén o resto das ordenanzas. Hai que dar unha volta importante. Tendes as propostas. Se queredes, estades dispostos a escoitalo, nós estamos dispostos a facer propostas sobre moitas ordenanzas. Porque, claro, non ten sentido o que decía Adolfo fai un momento, que nós temos aquí facendo alegacións a cousas que en realidade en puridade non podemos facer alegacións ao IBI, pero que tampouco podemos facer no pleno anterior, porque ven solamente as propostas vosas. Eu creo que sería bo para todos, sería bo para o Concello, para ordenar a súa recadación, e sería sobre todo bo para os veciños. Xa non vou entrar en a falta de oportunidade dunha subida do 2,7 que pretendíades para, dada a situación económica da xente, dada esta mesma subida do IPC, súbelle a luz á xente, súbelle a bolsa da compra, e vos pretendíades subir porque sí. Non porque sí, sino porque como subía a luz e como subía a bolsa da compra, subía o IPC, pois entonces eu tamén che subo. Non parece lógico. Habería que estudiar incluso facer rebaixas no imposto dadas as circunstancias económicas de hoxe. Eu podo poñer un exemplo, unha terraza, por exemplo. Ao hostelero súbelle a luz. Ao hostelero súbelle todo o que compra. E como lle sube todo eso, e polo tanto sube o IPC, vos pretendedelle subir tamén a tasa da terraza. Que ten que ver a tasa da terraza coa subida da luz? Pois nada. Non parece lógico. Entón, tendes que ter moito máis cuidado e pensar que a política fiscal e a recadación de impostos influye na actividade económica, influye no bolsillo da xente, pero tamén influye nos intereses xerales do Concello do Carballiño. Quédame falar un pouco da ordenanza da plusvalía. Nos propoñemos a derogación. E propoñemos a derogación porque temos medo do que se nos pode vir encima, non? Xa falábamos na comisión. Está todo no aire, vai ser moi difícil liquidar durante este tempo. E, sobre todo, que se a derogamos, sabemos que o Concello do Carballiño vai axilizar a nova ordenanza. Nós facémolo por eso, sabemos que estes ingresos son importantes para o Concello. Pero penso que sería mellor estar un mes sen que a xente pague a plusvalía por os feitos impoñibles ocorridos durante ese mes que facelo mal. E o que moito me temo é que vai pasar o prazo dos 6 meses e que vamos a seguir sin facer nada. Tendes que axilizalo, o que decía antes, todas, fundamentalmente a plusvalía. Non pode ser que nos pasemos ahora, sabe Dios canto tempo, coa ordenanza tal como está. Na primeira intervención nada máis espero tamén explicacións sobre por cal é o motivo da retirada da subida do 2,7. Gracias, Ricardo. Diego. Ben, bo día a todos e a todas. Nada, aclarar unha serie de cousiñas. Bueno, dicir que xa houve unha comisión informativa no que se lle dixo ao grupo da oposición pois cales alegacións se estimaban e cales se desestimaban. Non sei se me escoita. Sí, a ver agora. Sí, entender é outra cousa xa de respeitarse. Ben. Entón, bueno, pois o dito, nós na comisión informativa xa informamos de cales se estimaban e cales se desestimaban. Tamén temos que dicir que dende que se fixo a proposta inicial, pois as cousas mudaron. Nós nestes días pois tamén falamos con algunha xente, decidimos estimar algunhas alegacións debido a que isto estaba empeorando a situación e tamén hai que dicir que tamén hai outras que non tiñamos por que asumilas como podría ser no caso dos tributos ou do vicio, que tamén se estima a alegación. Despois, dicir que se fixéramos o estudio económico, que efectivamente é un problema para o Concello porque o personal agora mesmo non daría feito o personal na actualidade os estudios para poder saber cal sería o precio final. Sen dúbida levarían unha subida. Todos somos conscientes do que subiu o salario, do que subiu a enerxía, do que subiron os costes en xeral da vida e, polo tanto, nós vémoslo como unha obviedade que a suba non serían do 2, nin do 5, nin do 10. Pero que, claro, fai falta estudios, está claro. Despois, nos vamos ás alegacións que se presentaron.
como se informou na comisión, se decidiu apoiar esas alegacións que iban contra a subida do IPC, excepto a número 3, como se falou xa, a número 7 e a 14. Xa se explicaron cales eran, as relativas ao lixo e a auga. Entendemos que está totalmente xustificado que hai que facer esa subida. Despois, respecto ás outras alegacións, como pode ser a que toca en canto a bonificacións do IBI ou a baixada, pois tamén temos que dicir que queda tal como estaba ano pasado. Nós xa habíamos feito unha baixada importante e agora pois a mantemos. Despois, respecto á alegación pois tamén dunha rebaixa na taxa de recollida do lixo, pois tamén temos que dicir que, bueno, entendendo os informes, pois que non forma parte deste expediente, pero tamén hai que recordar tamén que neste caso pois a suba do gasoil e dos costes de personal pois tamén foi importante, non? Na seguinte alegación, en canto a que presenta espazo común, en canto a que se fixo un cambio para que as vivendas que teñen os contenedores de basura a máis de 300 metros pois non teñan que pagar o servizo, porque tamén se entende pois que realmente non se lle está prestando, non? Por lo tanto, pois efectivamente existía xurisprudencia e nós tamén estimamos que así debía ser. Despois, a alegación que se presenta respecto ás casas de baño, duchas, piscinas, que tamén non forman parte deste expediente. Despois tamén se presenta unha, en canto que falaba antes Adolfo, pola reguladora da tosa de instalacións deportivas, piscinas para que se importe as escolas deportivas, pois tamén falta concreción, porque cando lo aprobamos debería ir a proposta pois xa perfilada, con porcentaxes, con mensualidades. Entón, bueno, eu penso que hai que traballar nela e farémolo así. A do IBI xa falamos tamén antes. Despois, respecto á da colocación dos pivotes que tamén falaba Adolfo, pois nós entendemos que a colocación de pivotes se realiza por planificación de seguridade vial e cidadá, nada ten que ver con cuestións de bonificacións nin de outros temas, e hai que dicir tamén que estes pivotes son moi ben acollidos polos veciños que viron en moitos casos mellorada a seguridade e facilitando o tránsito en moitas rúas do Carballiño. Despois, respecto a que se falaba da publicidade dos anuncios en valos publicitarios nas instalacións deportivas, propoñendo a retirada da ordenanza, nós temos que dicir, bueno, a Consellería de Deportes xa presentará unha proposta logo de revisar a situación na que se atopan e de dialogar cos colectivos afectados, que neste caso consideramos que é o máis acaído, como vimos facendo durante todo este tempo, que é falar ca xente que fai uso dos espacios das instalacións deportivas. Despois, en canto a que propón unha traballadora do Concello, tamén totalmente de acordo. Despois, respecto a do Bloque Nacionalista, tamén estimamos os prazos que propón para poder pagar o que é o servicio da Escola de Música do Conservatorio, engadíndolle ese punto de o segundo calquera dos seguintes prazos, o de non pagar. E despois, en canto a que falaba Sofía, que preguntaba como estaba a ordenanza reguladora do prezo público pola prestación de servicio de conciliación e a modificación que propoñía, temos que dicir que se está traballando de servicios sociais na súa modificación. Nos contamos que poder ter unha proposta tamén trasladarlla o antes posible e que podamos seguir traballando por noutras cousas, pero agora mesmo se está traballando nesta dende servicios sociais, tal como se reflite no informe. Despois, respecto a que propoñían varios grupos, uns derogar, outros suspender, respecto a plusvalía, nada, nós dicir que xa no anterior pleno manifestamos a nosa intención de que no mes de xaneiro pudera presentarse xa a proposta. Obviamente sería dentro de prazo, sería un prazo bastante bo se os servicios técnicos non teñen ningún tipo de problema
neste camiño, xa levamos un tempo traballando nela e agardamos que quede claro e que neste tempo, que tal como nos digan tamén os servicios técnicos do Concello, non haxa ningún problema. Agora mesmo se estima que se pode fazer a liquidación sin problema, pero todos sabemos a situación na que se atopa este tributo e, dende logo, nós agardamos que isto quede finiquitado o antes posible. Gracias, Diego. Sofía. Gracias. Ben, señor Fernández, eu non preguntei pola estimación e desestimación das alegacións, que foi o que se falou na comisión, porque teño aquí a proposta e iso xa foi o único. Eu pedía que nos explicasen cal foi o motivo que os levou a cambiar a proposta. Vostedes no pleno anterior presentaron unha proposta que era suba xeneralizada do 2,7% e argumentaron. Ben é certo que os argumentos eran bastante pobres, porque decían vostedes naquel momento, teño anotado por aquí, que decían, no, é que sube a vida, sube o gasoil, levamos moito tempo sen subilas, entonces é mellor subilas. E no pleno de hoxe, polas explicacións que deu ata agora, no, é que de outubro a decembro as cousas mudaron, entón, bueno, vamos a deixalo así. Penso que non son explicacións serias, porque, vamos a ver, se sube porque sube, se baixa porque baixa. Sei que é o que vai dicir no seguinte turno, pero vamos a ver. Vostedes se lee os informes, porque o que é evidente é a falta de traballo que hai detrás destos expedientes. Xo decíamos no pleno anterior e repetímolo agora. A veciñanza está cansada das súas improvisacións e a oposición moito máis, porque dificultan moitísimo o noso traballo. Xa é complicado facer oposición con vostedes porque ocultan todo o que poden ocultar e máis. Pero é que, ademais, se vostedes leen os informes, según a lei, din, o importe dos prezos públicos deberá cubrir como mínimo o custo do servicio prestado ou da actividade realizada. A modificación de calquera da contía dos precios públicos deberá ir acompañada dunha memoria económica financiera. Vostedes por que pensan que se pide isto? Os técnicos o que queren é máis traballo do que lle dan vostedes, porque a verdade é que é de agradecer o traballo que fan, porque o teñen que facer 2 e hasta 3 veces por culpa das súas ocurrencias, porque os técnicos prepararon os informes para a proposta de outubro e agora ocurriuselles cambiala en base a non sei que e outra vez traballar para ahora. E a oposición en 24 horas traga o que che votemos ali. Non, xa vos pasamos a documentación, carretera e manta. É o que a vostedes lles interesa, que non teñamos tempo material para preparar todo o que traemos a pleno. Vostedes teñeno todo, que son os que fan a orde do día. Ben, entón, suben ou baixan ou non saben nin como teñen as taxas, os prezos, porque non deron explicación ninguna ahora neste momento. Entonces, oigan, eu penso que deberían traballar un pouco máis porque están, bueno, pois eso, manifestando unha falta de profesionalidade total e absoluta, porque a metade do equipo de goberno cobra. Un cando vai a traballar e cobra, terá que dar conta do que fai. E vostedes veñen aquí e eu, home, xo decían antes os meus compañeiros da oposición, vostedes non leen os informes, porque aquí pon claramente, é necesario que se coñezan os custes reais dos servizos. E vostede di, no, bueno, co que subiu a luz, co que subiu o gasoil, ademais os traballadores, buf, eso dá moito traballo. A vostedes dalle todo moito traballo, moito traballo. Oye, mira, pois para iso lle votaron os veciños e veciñas do Carballiño, para que traballen. Penso que para que traballen, non para que paseen. Explicacións non deron ningunha. Mire, voulle a decir algo. Vostede non lee os informes e remítome o seguinte. Con respecto á alegación que presenta o bloque de darlle máis plazos ás veciñas e veciños para poder pagar, asumir o coste da matrícula do conservatorio, o interventor fai unha observación moi interesante e é que nós temos que asumir un custe brutal
dese servizo, obviamente o Carballiño teno que prestar, pero mire, poden facer o favor de decirlle á Xunta que asuma as súas competencias e nos quite isto de encima e rematen co agravio comparativo de que todos os nenos e nenas paguen a mesma matrícula. É dicir, que os que poden optar á praza dos conservatorios da Xunta teñen un prezo e os dos concellos teñen outro. E vostedes o único que fan é vender o de mirade que favor vos facemos. Non é así. Vostedes teñen que exixirlle á Xunta que asuma as súas competencias e é beneficioso para o Concello do Carballiño. Entón, home, hai que buscar alternativas para que todos poidan optar ás prazas, pero sería moi interesante que a Xunta asumise as súas competencias e dese xeito terían menos gastos o Concello e os pais máis beneficios. Eso por esa parte. Despois di vostede que con respecto á ordenanza da conciliación que están traballando en elo. Mire, eu agradezcolle moitísimo que estén traballando en elo, pero terá que entender que despois de 3 anos me siga dicindo que están traballando en elo, eu non sei o que están facendo. Entón, mire, aquí non sei se está, porque non a vexo que a pantalla, non sei se está a concelleira de Servicios Sociais, e gustaríame que me dixese en que punto está, a min non, que lle dixese aos veciños e veciñas en que punto está, que levan feito, cal é o traballo que levan feito durante estes 3 anos. Porque, repito, o contrato é tan precario, o servizo de comedor teñeno contratado os pais cunha empresa e préstase nunha instalación municipal. E vostedes, despois de 3 anos, seguen traballando. E ainda non trouxeron a ordenanza a pleno, porque no 2019 retirouse a ordenanza para adaptala á realidade actual. 3 anos máis tarde seguen vostedes igual. É que vostedes non traballan. Non traballan, porque se falles falta 3 anos. Entonces, como van facer para adaptar as ordenanzas todas e darlle unha volta e traballalas? Necesitan 25 anos, polo menos. E que, claro, deste xeito, bueno, pois seguiremos escoitando, estamos traballando nelo, pero para diante non vamos. E a situación nestes momentos é preocupante. Necesitamos un equipo de goberno no momento de crise económica no que estamos, en que tire para diante e traballe e se esforce moitísimo. Entón, bueno, eu agardo a que nos poidan explicar un pouco máis cal foi o motivo do cambio da decisión e que van a facer a partir de agora, porque se vostedes se adiantan que facer un estudo económico é demasiado complicado, que non vai a ser posible, pois entonces nas próximas ordenanzas seguiremos igual que estamos. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Sofía. Adolfo. Ben, gracias. A verdade é que escoitar o goberno, eu ás veces dá má sensación de que falta sacar 3 vasos de plástico, unha bola e empezar a mover a ver se somos capaces de atinar, porque o exercizo de trilerismo que acabamos de presenciar é digno de encomio, a verdade é que de ter en conta. Vamos a ver, rectificar é de sabios. Pretender disfrazalo de outra cousa é patético. É dicir, si dá unha explicación, Sofía, decía Sofía, si dá unha explicación o voceiro do goberno, porque falamos con xente. Dixo literalmente que agora, de repente, despois de 2 meses de un montón de informes, é que falaron con xente. Debe ser que os informes dos técnicos non contan, que o que decimos os da oposición e as alegacións que presentamos os da oposición non contan. Curiosamente, despois de que alguén dixera, quides acabar no xulgado, entonces falaron con xente. Bueno, pois se esa é a maneira de funcionar do goberno, a min que me perdonen, pero isto é un barco a deriva. Vamos a ver, Diego, xa houve unha comisión informativa na que dixemos cales estimaban e cales non.
xa, pero é que era contraria á proposta que nos pasaran 2 días antes, que non tiña nada que ver. Pero é que dende que tuvemos esa comisión informativa ainda nos pasaron unha adenda, que ahora está moi de moda das adendas, que por certo non existe. Fui buscar a palabra ao dicionario porque me chama a atención, digo que é unha adenda. Etimolóxicamente quería saber, non existe a palabra adenda, quero dicir para que non a empreguen tan asiduamente. E realmente é que isto é todos os anos igual, é que non entendo esta teima por intentar disfrazar, bueno, non facemos realmente o que di a oposición, somos nós que decidimos nós por nós mesmos, porque como temos maioría absoluta aquí, eso é un erro, se escoitaran iríanos mellor a todos, a vostedes os primeiros, porque realmente por moito que pensen que a oposición é un inimigo permanente, moitas das propostas que facemos, ou todas as propostas que facemos, son en beneficio dos veciños. E se vostedes as atenderan, en vez de velas como un arma arroxadiza, as atenderan como o que son, e aceptaran algunhas delas, e executaran algunhas das que se acordan, pois probablemente incluso vostedes saíran mellor parados. A mí non me parece normal, é dicir, volvo a insistir, isto todos os anos o mesmo. En setembro iníciase o expediente. A tesoureira dille a todos os concelleiros do grupo de goberno, oigan, pásennos as propostas de modificación das ordenanzas fiscais das súas áreas que queiran facer. Bueno, xa falamos no pleno anterior que prácticamente ninguén recepcionou a notificación e só houve 2 ou 3 propostas. Ben, vale, eso xa é casi de todos os anos. Pero é que no mes de setembro, concretamente o 21 e o 22 de setembro, vostedes teñen na man os informes de tesourería e de intervención donde xa lle di que o que pretenden facer de subir os 2,7% do IPC é ilegal. Teñenos o 21 e o 22 de setembro. Vostedes teñenos antes de facer a proposta eses informes, non? É dicir, a xente hai que explicarlle, vamos a ver, cando se inicia este expediente, os técnicos informan o que está ben, o que está mal, o que se pode facer e o que non se pode facer. E fai máis de 3 meses ou 3 meses a vostedes xa lles din isto non se pode facer. E ignórano, e tiran para adiante, por sus bemoles. Bien. Volvo a dicilo, vimos aquí, díselles, insiste, se presentamos alegacións todos os partidos, pero é que o 2 de decembro o secretario fai un informe que para ler. Despois de escoitar as súas argumentacións no pleno do 7 de outubro, defendendo o contrario do que di hoxe, é que convido a calquera que vexa o que dixo aquel día e o que dixo hoxe, que isto está grabado, está colgado na rede, pode ver calquera, e é alucinante. O 2 de decembro, o secretario fai un informe que non deixa lugar a dúbidas, é que di, é que se calquera vai ao xulgado, calquer veciño do Carballiño vai ao xulgado, tiranlles abaixo as ordenanzas fiscais, con todo o problema que eso suporía, como dixo o voceiro do PP, para o goberno e para o Concello. Con todo o problema gravísimo que suporía para todos. E ainda así vostedes o 2 de decembro teñen ese informe na man e o día 10, pásannos unha proposta para a comisión do luns, é dicir, do venres para o luns, onde insisten, siguen dicindo que sí, que van subir os impostos, que desestiman todas as alegacións. A ver, que non lle vexo sentido. Volvo a dicir, tuvo que alguén dicir, xulgado, que parece que agora é a palabra máxica aquí, xulgado. E entón si reaccionan, falamos con xente. Diego, por favor, que isto é unha institución seria, isto é o Concello do Carballiño. Falamos con xente, chamaronme por teléfono, contáronme, chegoume un fax. Por favor, vamos a poñer isto xa un pouquiño onde ten que estar, e que sexa un pouco máis serio. Miren, eu creo que todos xa, ou a maioría, coñecen o principio da navalla de Ockham. Cando unha cousa hai que buscarlle unha explicación, case sempre a máis sencilla, e é que non fan ben as cousas. Agora poden disfrazar e poñerlle trapos de cores e facer un carnaval, un entroido, poden facer o que queiran, pero fagan autocrítica, independentemente do que digan hoxe, do que intenten meter hoxe, e isto que non se repita. Levamos 3 anos con expedientes de ordenanzas fiscais para diante, para atrás, informe vai, informe ven. Cando se os traballamos ben, antes da aprobación inicial, isto leva 10 minutos. 10 minutos, e forrámonos todos un montón de traballo e un montón de debate, e xa digo, podía estar o señor secretario, en vez de redactando ese informe, ao mellor traballando no pliego do contrato da auga, que é urxente e importante, ou podía estar traballando nas cuestións legais que fagan falta para ese solar para o centro de saúde que aínda non temos, pero non, hai que estar perdendo tempo nestas cousas. Insisto, fagan autocrítica, por favor, que estas cousas podamos evitalas no futuro, gañaríamos todos, créanme, vostedes os primeiros. Gracias. Sí, gracias. Bueno, o que queda claro despois das explicacións que acabas de dar, Diego, é a forma de traballar que tendes. É a forma de traballar que tendes. Nós levamos 3 anos propoñendo reformas fiscais nas ordenanzas, tanto de impostos como de tasas como de precios públicos. E non facedes nin caso. Incluso falamos da maneira de facelo, de se o facíamos por moción, se o facíamos vía alegación, se o facíamos...
de todas as maneiras. Resultado, cero. O que decía antes Adolfo, vemos que no mes de setembro a tesoreira dirixese aos concelleiros, xa falamos no anterior pleno, xa felicitei, me parece que a Rosa, que fora a única que contestara, de todos vós. Non é forma de traballar, pero que hoxe ainda me deixas máis preocupado, porque se me dis que non fixestes caso aos informes, non fixestes caso aos informes no principio do expediente, non fixestes caso aos informes no anterior pleno, non fixestes caso aos informes cando se fan as alegacións, e me dis agora que falastes con alguén sin dicirme con que, estou recordando o tema do parque infantil, unha moción que presentara o bloque. Non, é que falamos cun epidemiólogo, é a palabra, non? Non sabemos hoxe nin quen. Isto non é forma de traballar nunhas ordenanzas fiscales dicindo, falamos con quen falastes, que vos dixeron con quen falastes. Falastes co secretario, porque o secretario, o informe non deixa lugar a dudas, o informe de intervención non deixa lugar a dudas, o informe de tesorería non deixa lugar a dudas. Que tendes unha asesoría externa para decirvos que isto era nulo? Non é serio, non é serio, a xente pide outra cousa. É o mesmo caso da ordenanza da auga. O contrato levámoslo dicindo 2 anos, que o contrato acaba. Ahora levastes unha proposta para prorrogar durante 6 meses. Por que? Porque non fixestes o traballo que tiñades que facer no seu momento. Por que lle vai subir a auga aos veciños este ano? Porque non fixestes o traballo en tempo. Isto xa debería estar. Pasou con axuda a domicilio, 2 anos en precario. Non sei o tempo que vai levar isto. Preguntámoslo no anterior pleno, espero que nos contestedes ao final deste sobre ese tema, porque senón, efectivamente, vaise aplicar esa subida que ven na ordenanza feita fai, sabe Dios cando, con un sistema feito, sabe Dios cando. Antes do ano 2015 é un contrato que efectivamente vincula e a xente hai que subir, pero o contrato está vencido. E prorrogádelo porque vos dá a gana ou porque non fixestes o traballo. Penso que non é a maneira de traballar, xa vos lo dixe na anterior intervención, espero que este ano 2022, que ven sendo, porque xa fixemos isto no 19, no 20, no 21, xa fixemos estas propostas, non conseguimos nada, esperemos que este ano sexades capaces de... Sei que traballo, sei que para os técnicos municipais é un traballo importante, pero hai que facelo, non podemos seguir como estamos ata agora, realmente non hai outra solución máis que facelo, vale? Nada máis. Diego. Ben, bueno, xa dixen, o cambio foi motivado pola evolución do COVID e pola proposta da veciñanza. Si, hai xente que se pon en contacto con nós e nos di que non subamos en algúns casos. Entón decidimos facelo lineal, axudar en moitos casos a varios colectivos que se ven reflexados aquí e por eso estimamos facelo agora. Respecto ao que dicía Sofía do tema do conservatorio, xa lle digo que fomos a Xunta, mandamos escritos, tuvemos reunións varios concellos de Galicia, fixemos unha proposta concreta que era que os concellos que tiñamos conservatorios máis as diputacións cubriran 2/3, e a Xunta 1/3 do servicio, a Diputación de Ourense se descolgou e a Xunta de Galicia non atendeu a petición. O resto das diputacións sí estaban de acordo en cubrir o servicio e obviamente nós seguiremos traballando, sobre todo co apoio da FEGAN, en que este servicio se vexa soportado ou bonificado ou subvencionado pola Xunta de Galicia, en igualdade a xente que vive nas cidades. Respecto ao tema dos pivotes, que se me esqueceu antes de dicir que se instalan sempre co visto bo, porque parece que é un antoxo deste goberno poñelos, pero non é así. Despois dicir, que dicía a compañeira Adolfo, que nós aceptamos que non aceptamos as alegacións, pero sí que aceptamos varias das que se presentou neste caso, non sei, vostede polo menos unha se lle aceptou, a Sofía tamén, polo tanto, non vexo tampouco que nós tiñamos ningún interese en negar todo o que ven por parte da oposición, aparte de que se aceptaron as alegacións contra a suba do IPC. E despois dicir, hai unha cousa que é obvia, a oposición nunca vai a propoñer ningún tipo de suba, pero os servicios prestados teñen uns costes que obviamente teñan que estar valorados polo valor de mercado ou
ou polo estudio que se faga, pero todos somos conscientes de que isto está subindo dunha forma pois bastante importante. A suba do 2% que se propoñía inicialmente non ten nada que ver co coste que leva a subida a vida nos últimos, sobre todo no último ano, que é unha locura. Sen dúbida, pois nós traballaremos sempre en que os veciños teñan uns servicios de calidade tamén ao menor precio posible, pero tamén somos conscientes de que os servicios públicos se sosteñen a través de impostos, de tasas, de prezos públicos, e, polo tanto, pois nós traballaremos na línea tamén sempre de que sean racionais, pero tamén que sean acordes aos tempos nos que estamos vivindo. Nada máis, moitas gracias. Ben, gracias a todos. Bueno, pois nada, non traballan, sueldos, intereses, respetos, que ocultamos documentación, trilerismo. Non, este Concello, no respeto, é moi respetuoso con todos os concelleiros e con todos os veciños do Concello do Carballiño. Os nosos intereses son os intereses do povo. Cometeremos errores como comete calquer goberno, calquera. Pero que non lle queda a nadie constancia de que hai total transparencia e miraremos sempre polos intereses do noso povo. Nada máis que decir, simplemente, pois, votamos. Gracias. Unha cousa, recordade que estades 8 membros do goberno, 8 membros da oposición, hai que facer unha primeira votación, unha segunda votación en caso de empate e despois resolve o voto de calidad do señor presidente. Vale, imos votar como se falou e como hai que facer, alegación por alegación. Non. Como non? Sempre se fixo así. E como vas a facerlo? Non, digo, punto por punto, podemos proposta por proposta. Alegación por alegación. O que pasa é que podes xuntar as que coinciden, xúntalas nun, para non votar unha por un. Por exemplo, as alegacións contra a suba do IPC, por exemplo, se votan todas xuntas, non vamos a votar aquí. As alegacións contra a suba do IPC, vale, pero bueno, hai que especificar logo que se desestiman algunhas e se estiman outras. Efectivamente. Vamos a ver, se vota a proposta do goberno que de recoñecer, de estimar as ordenanzas que aparecen e de non estimar lévolas. A ver. Sí, digo. Adenda que non existe. A proposta é a seguinte. Adenda que non existe. Eso é. Pero bueno, entendémonos. La adenda es una aclaración de la primera. Bueno, pero temos outra, non sei se adenda, pero temos outra rectificación desta mañán, que tamén temos que ter en conta. Simplemente a de palabras menos. Claro, por eso, pero que tamén hai unha rectificación. Xa falamos en comisión. Sí, a de Luixo do Rural, sí. Bueno, entón, votamos. Estimar a alegación número 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 25, 26, 29, 31, 32 e 36 e desestimar a alegación número 3. Sí, a alegación a ordenanza número 3, a número 7 e a número 14. Vale, estímanse, entonces, entendo que as presentadas polos tres grupos rexeitando a suba do IPC. Eso é o que se estima. E, con respecto ás dúas relacionadas ca auga e a do lixo, esas desestímanse. A 3, a 7 e a 14. E aí vais a aplicar a suba do IPC. Desestímanse. Perfecto. Vale, entón, votos a favor? Por convenio. Votos a favor da estimación, das que se estiman. Da proposta. A proposta é... No, pero unhas estímalas e outras desestímalas. Non vou votar igual nas dúas. A proposta é... Estou de acordo nas que estimas, estou en contra nas que desestimas. Que diga o secretario. Home, é que non me van a poder votar. Dirá o secretario. A proposta é única. Señor secretario. Bueno. A ver, o que hai que votar son sobre a proposta que se presenta. Outra cousa é que aquí habitualmente o que se está facendo, igual que en outros expedientes, como é o caso dos orzamentos, es que se votan, por decirlo de alguna maneira, separado. Claro. Pero o que hai que votar na realidade, de acordo á norma, é a proposta. Sí, pero a proposta, Nacho, neste caso, en todo caso, estaría mal redactada, porque, claro, nós queremos todos votar a favor de que se estimen as nosas alegacións. Pero se no mismo punto me metes unhas desestimación, xa non podo votar a favor. Entonces, habrá que votar por un lado as que se estiman e por outras que se desestiman. Claro. Entonces, se os parece, votamos as que se estiman, que son 20 e pico. Vamos a ver, Adolfo, vamos a ver.
Está o secretario, di que hai que votar a proposta. No, o secretario dixo que se vota por separado, acaba de dicirlo, Diego. Non temos ningún problema. Pois xa está, o secretario acaba de dicir que o normal é votarlos por separado. Xa está. Bueno, pois xa está. Pois eso. Os informes si temos que facerlle caso aos técnicos. Pois é o que acaba de dicir. Está ben. A ver, Ahora sí. Secretario, por favor. vamos a votar. Vamos ao que estamos. Estamos ao que estamos. A ver, vamos votar as que se estiman. Que ben lle Vale, quedou. as que leí que se estiman, veña. Votos a favor. As que se estiman a favor, claro. As que se estiman. Sí, A ver, as que se estiman. a ver. Por favor. Después hacer esto es complicado. Se estima. Punto 1. La 1, la 2, la 4, la 5, la 6, la 8, la 9, la 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 25, 26, 29, 31, 32, 36. A favor. Esas estimanse a favor todos, entendo. A favor. Na propia adenda, a ordenanza número 3 e número 7, que son distribución de agua, prestación de servicios sumidorios, a proposta recolle que se desestiman as alegacións presentadas porque se sube de acordo de non aplicar o IPC sobre as costas das tarifas seguintes as ordenanzas fiscais. Motivación, polo contrario, polo contrato asinado, bueno, se suben de acordo ao contrato. Nos en contra? Nos a favor. Por favor. Abstención. Sí, pero a 14 años. A favor, por favor. Nos a A favor. favor o goberno? A abstención o PP? En contra. E en contra a espazo común. Bueno, o que mencionaba antes, segunda votación os mesmos resultados, resolvo... No, que nos absteñemos. Ah, sí, perdón. No segundo punto se abstén o PP, vale. Vale, la proba. E o primeiro foi unha E agora onde están as outras? Ahora 14. Falta 14, sí. A 14 é a alegación presentada en relación á taxa de recollida domiciliaria de lixo e residuos urbanos para o exercicio do ano 22. Polo que se aprova a ordenanza para manter actualizadas as cotas de servicio coa evolución do custe da fórmula de revisión no artigo punto 3. Favor? Votos a favor? Nos a favor da estimación. Da desestimación, non? Esta desestímase. A favor Sí, da proposta. xa recolle aquí A desestimación. favor da vosa proposta. Vale. Pero para non que ninguén se leve engano. Nos en contra, por lo que xa explicamos, que queremos que estuve perxudica o Carballiño. En contra, ESCO. Verga, por favor. Abstención. A favor. Abstención. No, Ai. Vale. Adenda finalizada. Despois, na proposta que saúde da Comisión Informativa, que a alegación presentada polo Grupo Municipal do PPDG en relación ao IBI, a proposta recolle desestimar. Votos a favor. Onde está esa? Por favor. Aquí, na proposta inicial. Bueno, inicial, a segunda. A PSDG. terceira non, a segunda. Ah, e esta? Esa é a adenda, non? No, a Sí, de primeiro finalizamos a adenda, a votación da adenda. Por eso, a adenda Sí, se rematou. agora Agora vamos pasamos co- a proposta da Comisión A Informativa, proposta que foi a comisión. Sí. Non é nin a primeira, nin a primeira, nin a terceira. a segunda, que recolle a alegación presentada polo grupo do PPDG, do Grupo Partido Popular, Joder, eu teño artigo as 4 da ordenanza. A favor da desestimación, PSDG, en contra da desestimación, Sí, non se encontra da vale, estimación. en contra da abstención. Dos abstención, abstención. En contra. É que non te... Engánate. Non, teño a terceira ou a quinta ou non sei cal teño. Claro, que son moitas, é difícil manter orde, sí. É a que aparece firmada con fecha de dedo 12. Xusto. 10 do 12, é esta, Firmada. entón. No, No, 13 do 12. 13 do 12, Ricardo.
que é a que pasaron despois da comisión. Exacto. A de antes da comisión non sirve, despois hubo outra na comisión, Según se despois da acordou na comisión, e comisión, despois hubo a adenda. Vamos por orden, senón... No, pero bueno, para que estemos mirando o mesmo documento, claro. Para ir por orden, primeiro temos que ter a documentación ordenada. Hombre, por favor, Pero, Sofía, porque non é a espera primeira vez que aí. pasa. Vamos a ver. Está ben, Pero Sofía, é que teño unha bola de cristal para adivinar cal é Está no a... expediente, é a da comisión, que dixo o secretario dende o inicio. Veña, continuamos. Venga. E isto inventei no eu. Esa é anterior da comisión. Bueno, pois... Terceiro, alegación presentada polo Grupo Municipal, ordenanza número 14, taxa de recollida domiciliaria lixo. Desestímase por non formar parte deste expediente. Este é outra. Votos a favor da desestimación. Este é a de rebaixa no rural. Este é a que propuñamos de discriminación positiva cara ao rural. O goberno desestima, entendo que a favor. Xa está. Nos en contra da desestimación. No, que Sofía non sabe o que está votando. Claro, que vou Se facer? fora lendo dicindo, esta é esta, xa está. Claro, A ver, alegación tal. está lendo o secretario, por favor. Vamos a ter un respeto, por favor, entre todos. O respeto é que saibamos Se está lendo o que se secretario, vota. está lendo o Pero secretario. que o diga o secretario. Xa está. Bueno, pois que o diga, pero alguén non terá que decir. Claro, pois que o diga o Dicimos unha cousa. secretario, pero non vamos a estar pisándonos uns aos outros. Non é pisarse, Diego. A Joder, ver, é que aquí parece que... Vamos a ver, cal é o problema de ler o que se está votando? A quen lle pode parecer mal? O está lendo o secretario. Pois pedídeo vos, que hasta ahora non o fixestes. Pois xa o fai agora, tranquilo. Tranquilos. Adolfo, por favor. Está. O señor secretario que nos vai a poñer as cousas. Bien, pois, Abstención. señor presidente da Sí, sesión, sinto. intente Adolfo, vostede que vale. vaya por orden e que se Pois, fagan ben as cousas. perfecto, Vale, perfecto. entonces, Venga. o normal é que se sepa o que se está votando. Non xa vamos. Vou lendo punto por punto para que se quede claro. É o mellor, Nacho, sí, é o mellor. Neste caso, punto terceiro, que sería... Espera que Sofía. Sí, esperamos que veña Sofía. Un segundo. Esto hay que dar una vuelta a las propuestas. Sofía, vamos a leer punto por punto. Gracias, Adolfo. Punto terceiro. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza número 14, reguladora da taxa de recollida domiciliaria de sólidos urbanos de baixo do 20%. Propónse a desestimación. Votos a favor, o equipo do Goberno. Votos en contra En contra. e abstencións. Abstención. Cuarta. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza número 14, reguladora da taxa sobre recollida domiciliaria de lixo e residuos sólidos urbanos, consideración da taxa. Propónse a desestimación. Votos a favor da desestimación. Sí. De cal falas ahora? A cuarta. a Alegación cuarta. presentada en ordenanza número 14, consideración da taxa. Sí, perdón, sí. Abstencións. Abstención. Nos en contra. BNG en contra. Abstención. Abstención. Quinto. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza número 14, incluir nesta ordenanza a exención do seu pagamento a aquelas vivendas no rural que non contén un contedor a menos de 300 metros. A proposta do equipo do Goberno é estimar. Esta vai ca redacción que se nos pasou esta mañá, non? Supoño que a tes. Sí. Non. Esta mañá Primeiro, pasou, que teño de que hai unha nova esta redacción. mañá pasousenos unha nova redacción, que só é un matiz No, é o de menos de 300 lingüístico, puntos. pero el ten que recoller aquí. Sí, é o de menos de 300 puntos que xa foi a comisión. Aquí o que teño, a que teño é É unha nova. non está suxeita a taxa. É unha redacción, Ahora en positivo. é unha redacción nova, A ver, aquí a que teño recollida é artigo 2.1 feito imponible. Non está suxeita a taxa para aquelas vivendas no rural que non dispoñan dun contenedor de Que lixo a dispoñan. máis de 300 metros. xa non é así, a ver. Non é así. No, este é o último, este é que eu. No, que non, esa é a doble negación, que non dispoñan de... Non é. Le doy aquí. Ah, bueno, pues Sí, a redacción cambia. Xa pasamos a copia. Lo dejo. Claro, pero ten que ter, se non vais recoller o que non é. Foi a que nos pasou Monse agora a mañá. Claro. Están suxeitas, joder. están suxeitas outras A tasa que las viviendas... viviendas no rural. Entonces esta estímase. Esta estima, non? Esta, nos a favor tamén da A estimación. favor. A favor tamén. Espera, un segundo, por favor. Tranqui. Sí, tranquilo, este é unánime, non? No, igual, 300 metros.
Pensé que marchabas, non? Sí. Estas votaciones siempre son complicadas. Seguimos. Sexto, alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza reguladora da taxa pola utilización de casas de baño, duchas, piscinas, instalacións. A proposta de desestimación. A favor da desestimación. Esta é a de dividir a ordenanza en dous, non? Disgregación de ordenanza fiscal, reguladora de tasas de instalacións deportivas e ordenanza fiscal, reguladora de tasas de escolas deportivas municipales. A de disgregar en dous, vale. Esa esta. Que se permita o seu aboamento en 10 mensualidades. Esa é a seguinte, a séptima. Estamos en la sexta. Ai, mamá. A favor, o equipo de goberno. Nos en contra da desestimación. Abstención. Sofía. Punto séptimo. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza reguladora de taxa pola utilización de casas... Con fin de facilitar ás familias o pagamento de importe das escolas deportivas, se permite o seu aboamento en 10 mensualidades. En este caso, se propone do equipo de goberno a desestimación. Votos a favor? Nos en contra. E en contra. Así que nos entende. Nacho, aquí sí que hai que facer. Sí. Ben. Segunda votación, mesmos resultados. Sí. Entonces, voto de calidade. A oitava. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, a ordenanza número 21, reguladora do imposto de bens inmobles, de traia o coeficiente a gravar neste concepto ao 0,48 que había no ano 2020. Se propón a desestimación. A favor, equipo de goberno. Abstención, por favor. Nos. Abstención. Nos en contra da desestimación. Noveno. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza número 5, reguladora de taxa por entrada de carruaxes, vaos, reservas de vía pública para aparcadoiro, carga e descarga e outras actividades de interese particular. Se propón do equipo de goberno... Nacho, perdón, saltaches a... novena, sí, perdón. Saltaches a novena. A novena. Sí. Alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza 21, regulador de imposto de bens inmobles, aplicación dunha bonificación neste imposto a aqueles fogares que se doten de elementos de aproveitamento térmico ou eléctrico na enerxía solar. Desestima sendo o equipo de goberno a non formar parte deste expediente. A favor o equipo de goberno. Contra ESCO. Nos en contra. E abstención. Décima. Agora si a décima. Alegación presentada polo Grupo Municipal ESCO, ordenanza número 5, reguladora de taxa por entradas e carruaxes, vaos e reservas de vía pública para aparcadoiro, carga, descarga e outras actividades de interese particular. Se propón a desestimación. A favor, o equipo de goberno. Sí. Abstención, por favor. Abstención. En contra ESCO, entiendo. Décimo primeira, alegación presentada polo Grupo Municipal de Espazo Común, ordenanza número 18, reguladora da taxa por utilización de espazo público para a colocación de anuncios e valos publicitarios nas instalacións deportivas, retirada da ordenanza. A proposta de desestimar. Votos a favor, equipo de goberno. Abstención, por favor. Abstención. Sí, ya a última no. Contra ESCO. En contra da desestimación, sí. La decimosegunda, alegación presentada por Ana Raquel Carreiro González, presenta alegación ordenanza número 1 para que se incluan co término compulsaos de copia auténtica e copia electrónica auténtica no seu artigo 2.2 epígrafe 4.
A proposta do equipo de goberno é estimar. Votos a favor? Por favor. Equipo de... Todos? A favor, sí. Sí, Unanimidade. a favor. La 13. Alegación presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Alegación ordenanza número 16 da taxa por prestación do Servicio Municipal de Ensinanza no Conservatorio Escola de Música. Fraccionamento... Un segundito, que me he perdido. Sí. Fraccionamento do pago da taxa en 7 prazos. Artigo número 9. A proposta é estimar. A favor, equipo de goberno. Sí, a favor. A favor. Unanimidade. La 14ª. Alegación presentada polo grupo do BNG, a ordenanza número 30, regulador do precio público pola prestación de servicio de conciliación da vida familiar e laboral. A proposta é desestimar. A favor o equipo do goberno. En contra. En contra, nós tamén. BNG. E a abstención? ESCO. Extinción. BNG. Decimoquinta. Alegación presentada polos grupos municipais do Partido Popular, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galega, a ordenanza número 35, reguladora da plusvalía, onde se pide a derogación por parte do Partido Popular e suspensión por parte de ESCO e Bloque Nacionalista Galego. Aquí a proposta é retirala. Non, se se retira xa non hai nada que votar. Se retira, xa está. Xa non se vota. Sí. Decimosexta. Que nas disposicións finais se recollo pleno que foi no que foi aprobado e entrada en vigor de comisión de tal. Nesto estamos todos. Isto ya está. Nesto estamos de acordo. Sí. Remate o sorteo da Champions logo, non? Sí, a ver se hai que repetirlo. Sí. Muy bien. Bueno. Gracias, señor secretario.